sector norte do xacemento arqueolóxico da Vila Romana de Toralla, as arqueólogas e arqueólogos que interviron aquí topáronse cunha sorpresa, unha agradable sorpresa, que foi atopar esta serie de pedras fincadas delimitando unha serie de estanques e que recordaban moito o que aparecía por aqueles anos na zona da Rúa Areal, no centro de Vigo. Polo tanto, foi moi sinxelo chegar á conclusión do que o que tiñamos aquí era unha salina de evaporación solar que estaba xusto pegado á pars urbana da Vila Romana, da Casa Romana, e que sabemos que ocupaba boa parte do areal do Vao. Polo tanto, foi moi sinxelo facer unha asimilación e decir que probablemente a parte económica, a parte productiva, a pars rústica, frumentaria desta familia, desta gran casa, sería a explotación desta salina de evaporación solar. Hoxe sabemos que esta salina probablemente xa existía antes da instalación desta familia e o que non está moi claro é se esta familia seguiu na explotando, fíxose co control desta instalación e eso converteuse na súa principal fonte de ingresos económicos que lle permitiron manter ese estatus social elevado do que falábamos. O que si está claro é que estamos ante unha salina moi semellante a que atopamos na Rúa Areal, no centro da cidade. Como funcionaba isto? Fundamentalmente nestas salinas de evaporación solar o que se busca, obviamente, é obter sal mariña. E se fai do seguinte xeito: existen tres tipos de estanques: os decantadores, os evaporadores e os cristalizadores. Coa subida da marea, aproveitase para encher os decantadores e por decantación as partículas que hai en suspensión na auga vanse depositar no fondo. Cando a auga xa está limpa, o que se fai é pasala aos evaporadores, onde entraría aproximadamente un palmo de auga. Aí o sol vai facendo a súa labor de evaporación e a medida que se vai evaporando se vai engadindo máis auga dos decantadores para que aumente a concentración de sal. Cando a concentración é óptima, o que se fai é pasar esa auga aos cristalizadores, onde apenas entran 3 dediños de auga. Aí deixase evaporar por completo e o que vai quedar pegado na pavimentación, no pavimento da salina, vai a ser unha capa de sal que se raspa e que se poderá extraer de xeito sinxelo por parte dos traballadores, dos salinatores que tería esta familia ao seu servicio. A sal era o ouro branco na antigüedade, era un produto de moito valor económico, servía incluso para pagar, servía como moeda para facer pagos, polo tanto, o contar unha salina e o ter o control da explotación dunha salina destas características sería importantísimo para unha familia como a que habitou esta Vila Romana de Toralla.